Que tal, como están? Benvidos. Comezamos hoxe, retomamos de algunha maneira os nosos debates sobre política municipal que deixáramos aparcados dende a temporada pasada, pero agora sí, volvemos a arrancar con estas tertulias. Xa saben que cada 15 días visítannos na nosa entrevista do Preguntoiro individualmente os representantes do Goberno e de cada grupo da oposición e a partir de agora tamén cada 15 días estarán aquí xuntos nesta mesa para debater sobre os asuntos que teñen que ver coa nosa cidade que nos interesan sobre Santiago. Comezamos, presento, polo tanto, os nosos convidados, acompáñanos por parte do Goberno a Tenente de Alcalde María Rozas. María, benvida, moi boas. Moi boas. Ao seu lado está Rubén Cela, voceiro do BNG. Rubén, benvido, moi boas. Moi boas. Temos tamén por este lado a Agustín Hernández, voceiro do PP. Agustín, benvido, moi boas. Hola, que hai? E tamén nos acompaña, ao lado de Agustín, temos a Paco Reyes, voceiro do PSOE. Paco, benvido, moi boas. Moi boas, sí. E comezamos en máis co primeiro dos asuntos que nos ocupan hoxe neste primeiro debate. Estamos a 23 de novembro e comezamos xa a falar ou a analizar os orzamentos deste ano, de 2016. Comezamos a falar sobre esa execución, que foi o que se fixo realidade do que estaba recollido nese documento. Neste caso, os máis críticos son os populares. Foi moi crítico Agustín Hernández con que a 30 de setembro estivera executado o 48% do orzamento. Doulle a palabra en primeiro lugar a María, en representación do Goberno, que ten que dicir vostede que ademais tócalle de cheo, porque ademais de ser a Tenente de Alcalde é a Concelleira de Economía e Facenda. Como está esa execución dos actuais orzamentos? Pois os datos que temos, cos que traballamos, son a 30 de setembro, non? Hai partidas, hai capítulos que están nunha execución dentro do estimado, hai outras que a execución pode ser máis baixa, como é os investimentos. Son varias as razóns que provocan isto. Por un lado, hai moitos investimentos que están agora mesmo en fase de execución, polo cal ainda non está contabilizado pois ese gasto, pero sí que estará a final de ano, non? En ese sentido, o que importa é como remata o ano, non como estamos pois en setembro, en xuño, en xullo ou en agosto, non? Tamén é certo que en investimentos, pois habitualmente o Concello de Santiago ten un nivel baixo de investimentos. Falamos desto en moitas ocasións, do reto que é para o Goberno pois incrementar ese nivel de investimentos. Recordemos que no ano 2015 tivemos o mellor nivel de investimentos dos últimos 6 anos e aínda así é moi mellorable, non? Entonces, nese sentido, pois está detectado un problema estrutural que todos os anos, cando se presenta a liquidación, sempre dá lugar a debate, e que o obxectivo do Goberno melloralo, non? Pero cos datos que temos agora do 2016, hai cousas que, como decía antes, pois están en execución e, polo tanto, irán entrando as facturas e serán contabilizadas no que queda de ano. Algúnas se remataron e a día de hoxe hai unha execución máis elevada relacionada con investimentos. O resto do orzamento do Concello pois está dentro do estimado a estas datas. Recordemos tamén que, sobre todo relacionado con investimentos, hai moitos fondos que estaban nese orzamento inicial que non se van a executar, por razóns alleas ao Goberno de Compostela Aberta ou ao Concello de Santiago, senón porque son fondos que dependen de outras administracións e que, lamentablemente, pois as outras administracións non iniciaron eses procesos, non? De que estou a falar? Estou a falar da intermodal. Hai unha partida da intermodal de 100 e pico mil euros que metemos no orzamento do 2016 para a expropiación de terreos, que, pois, no que queda de ano non se poderá executar, o galla que sí, pero non, as previsións indican que non vai a poder ser así, pero nós fomos previsores o incluímos no orzamento do 2016. Estou a falar dunha partida da depuradora que, por emenda e proposta nos orzamentos do 2016, de unanimidade da oposición, foi incluída nos orzamentos do 2016. Foi incluída a pesar que por parte do Goberno de Compostela Aberta pois decíamos que non nos parecía moi realista, dado que o Estado, que é quen ten que poñer a maior parte do financiamento para a depuradora, non o estaba a incluir nos seus orzamentos do Estado, non? Entonces, aínda así, pois foi incluída porque había unha petición unánime por parte de toda a oposición. A data de hoxe será unha partida que quede sen executar, non? E, por outro lado, tamén temos unha parte dos investimentos que estaban vinculados aos fondos europeos, a eses 10 millóns de euros que o Concello de Santiago pois acaba de saber
fai un mes que vai a recibir, pero que tamén é unha resolución que chega tarde, non? De feito, pois a resolución definitiva aínda non chegou por parte do Ministerio. As previsións cas que traballábamos e que nos trasladaba o Ministerio de Facenda era que a resolución sallería no mes de maio. Estamos pois, prácticamente no mes de decembro, e aínda non saleu a resolución definitiva, aínda que na inicial o Concello de Santiago pois, estaba recibindo 10 millóns de euros. Non? Estes fondos EDUSI son un 25% do orzamento inicial de investimentos do Concello de Santiago. Que quero dicir con isto? Que moitas veces a execución, sobre todo en investimentos, non só depende do Concello de Santiago, senón tamén de procesos que vinculan a outras administracións. Non? E que, ademais, pois, o importante tamén é como remata o ano, cando nos chegamos, por poñer un exemplo, cando Compostela Aberta chegou ao Goberno de Santiago, o nivel de execución en investimentos non chegaba ao 5%. Na segunda metade do ano alcanzamos o 28%. Non é un dato de presumir, xa o digo agora, xa me anticipo as críticas porque é un dato baixo, pero sí que é certo que vai na liña do habitual no Concello de Santiago e que foi o máis elevado pois dos últimos 6 anos, non? 7 puntos por riba do ano anterior, do 2014, cando gobernaba o Partido Popular. Pois, nese sentido, creo que é importante, insisto, que é importante como remate o ano e que veremos ca liquidación do ano 2016. Pois completa exposición de María sobre estes orzamentos. Agustín, que ten que dicir vostede? Completa é absolutamente sorprendente. É increíble como pode xustificar a voceira do Goberno nesta materia o que é injustificable. Os números cantan, os datos están claros. A 30 de setembro a execución estaba por baixo do 50%. Das de 850 partidas do orzamento 2016, 290 estaban sin tocar. O digo porque é importante situar estes datos. No apartado de investimentos, ten executado o Goberno un 7,8%, ese é un dato obxectivo, 1,6 millóns de 20,6. É sorprendente que a señora Rozas bote a culpa da non execución, por exemplo, do apartado intermodal ao Goberno Central, á Xunta de Galicia. O Goberno de Santiago ten moitísimo que facer na intermodal, por certo non o fixo. O plan especial, a tramitación do plan especial. Home, o que mandaron non é un plan especial, é un borrador absolutamente inaceptable para ser tramitado. Pero estamos a falar de datos, estamos a falar dunha execución, estamos a falar dun informe da interventora. Pois resulta sorprendente que pois no gasto social, por exemplo, promoción social, está executado o 37%. Teñen 5,5 millóns de euros sin executar. É que resulta sorprendente que o 92% dos capítulos de investimento, 19 millóns de euros, teñen un nivel de execución cero. E é sorprendente que a concelleira, dentro dese conformismo, diga, no, de aquí a finais do ano imos mellorar. Bueno, pois imos pagar esas facturas. Pois é que, ademais de non executar, ademais de non comprometer, non comprometer depende en que gastos, porque, por exemplo, a partida de atencións protocolarias está executada en máis do 150%, atencións protocolarias. Para iso sí que hai cartos. Por exemplo, a partida de protocolo tamén está por riba do 100%, pero eso sí, teñen vostedes 3.977 facturas pendentes de pago. 4 meses incumprindo o período medio de pago. No mes de setembro estaba en 41,11 días. Durante o mandato do Partido Popular, por exemplo, logrouse rebaixar o período medio de pago en máis de 100 días. Se pagábamos en tempo e forma, vostedes non pagan 3.900, casi 4.000 facturas pendentes de pago. 8,7 millóns de euros. Eso sí, se analizáramos os ingresos, nos ingresos sí que están vostedes cumprindo as súas expectativas. É dicir, cobran as tasas, cobran reciben os ingresos, non son capaces de comprometer, non son capaces de pagar. Ese é a diagnose do Goberno. Justificar iso dicindo que é culpa do Goberno Central, volvo a repetir, vostedes levan un ano para mandar á Xunta de Galicia un borrador de plan especial da zona ferroviaria que é inaceptable para ser tramitado conforme a lei de solo. Por lo tanto, esa é a diagnose do Goberno, un Goberno que non compromete, que non paga e que non é capaz de executar. Se vostedes están satisfeitos, pois creo que non somente é preocupante, sino que é grave o seu conformismo. Non? Imos coñecer tamén a opinión de Paco sobre o que queda sen executar e as razóns que nos daba por parte do Goberno María Rozas.
Bueno, pois o primeiro que temos que plantexar é que efectivamente son datos a 30 de setembro. Non? Por lo tanto, destes datos solamente faltan 3 meses para rematar o ano e, por lo tanto, para xestionar e para executar ese orzamento. Home, faltaría máis que nos 3 meses que quedan ata o 31 de decembro non se mellorase ao menos algo estes números, faltaría máis. O que pasa é que as expectativas, o certo é que non son moi altas. Non? Imos ver algúns datos. O primeiro que hai que decir, novamente con respecto ao tempo, é que xa teñen transcurrido 80%, ata o 30 de setembro, 80% do tempo do ano para xestionar. Esa é a realidade. Venimos ver que se ten gastado. Claro, a min preocúpame evidentemente o investimento. Claro, cando ti de investimento, cando faltan somente 3 meses, levas o 7,2%, algo está pasando. Algo está pasando. Pero cuestións aínda que se poden considerar máis graves. Claro, cando reparación de vías públicas e actuacións integrais nas vías, fochancas, para que todo o mundo nos entenda, claro, a 30 de setembro ti levas o 21,5%, dado como está a cidade, a verdade é que é un porcentaxe de execución moi baixo. Pero cousas aínda máis serias. Claro, asistencia social, 28%. Con 22.000 persoas en risco de exclusión social. 4.000 persoas en situación de extrema pobreza. E cando somente faltan 3 meses para acabar o ano, levas executados o 28% en asistencia social. Pero, máis temas. Claro, cando ti falas de que, segundo a última enquisa de poboación activa en Santiago, temos 8.000 persoas que buscan un emprego e que non atopan, e ti vas a ver a porcentaxe de execución en fomento de emprego é o 16%. A mí isto pareceme gravísimo, con esas 8.000 persoas que buscan un emprego e que non atopan. Ou, por exemplo, pois, cando temos en conta que é Santiago, que é unha cidade histórico-monumental, patrimonio da humanidade e, ademais, turística, claro, resulta que en protección de patrimonio histórico levamos executado o 6% do orzamento. Pero en promoción turística, o que é a partida do Concello, levamos o 7,4%, cando somente faltan, insisto, 3 meses para que remate o ano. Claro, a verdade é que, diante desta situación, temos un serio problema de xestión neste Concello. Porque, claro, cando ti dis que a 30 de setembro casi 9 millóns de euros lle debes para pagar aos provedores que a maior parte son empresas e son autónomos de Santiago de Compostela, que está caíndo, ti non podes ter 9 millóns pendentes de pago a 30 de setembro. Pois aí queda esa opinión de Paco. Imos agora con Rubén, que cando chego a vostede, Rubén, xa escoitamos moitas ideas nesta mesa. E, ademais, teño que dicir que recordo da entrevista da semana pasada que Rubén dicía que sobre o papel todo se aguanta, pero logo que a realidade pois é outra. Con este tema dos orzamentos, doulle a palabra. Pois tomoche a palabra, non? Porque certamente, claro, cando falamos do orzamento, do que estamos falando é do que dis que vas facer. E cando falamos de liquidación, do que falamos é do que realmente fixeches. E entre o que dixeches que ibas facer e o que faz, pois lamentablemente hai unha distancia non grande, senón sideral en algún caso. Non? Por que digo isto? Porque, bueno, dimos moitísimas cifras que poden ser así un pouco batiburrillo de datos, non? Pero é certo que para min o orzamento ten dúas partes, por decirlo así. Unha parte do orzamento que se gasta sola, por decirlo así, e outra parte do orzamento que hai que gastala. A que me refiro? Bueno, pois que o orzamento ten capítulos como o capítulo 1, que é o que ten que ver co personal, ou outros capítulos que ten que ver cos gastos fixos, pois só faltaría que o Concello non pagara as nóminas aos seus traballadores, non? Ou só faltaría que o Concello non pagara a luz, a auga ou a calefacción das súas instalacións. Entón, iso gástase solo, entre aspas, xa pode ser o goberno máis incompetente do mundo, que o nivel de execución deses capítulos pois vai a ser relativamente alta. Onde se ve realmente se hai un goberno con iniciativa, con capacidade de executar, de sacar proxectos adiantes? Na outra parte do orzamento. Cal é? Pois por unha parte os investimentos, as obras, pois para arranxar rúas, para facer novos equipamentos, ou no que teñen que ver con programas e iniciativa política do propio goberno, non? Facía antes referencia Paco pois a política social ou políticas activas de emprego e demais, non? Que é o que nos atopamos nesa parte? Bueno, pois atopámonos unha situación desde o meu punto de vista preocupante, non? No ano 2015, que é do único ano, do ano máis recente do que temos datos completos, de cada 100 euros que tivo o goberno para facer obras en Santiago, para arranxar rúas, beirar rúas, para facer equipamentos, de cada 100 euros que tivo, deixou sin executar 73. É dicir, o 73%
do que dixo o goberno que iba a facer, quedou sin facer. Non? Eu creo que é un dato que non é precisamente para estar orgulloso. Non? Decía María, non, é que foi superior ao dos últimos anos. Bueno, mal de moitos, non hai que seguir co refrán. Non? Por que digo isto? Porque creo que estamos nun contexto económico, social, pois onde é difícil de explicarlle iso a xente. O sea, é difícil explicarlle a xente que ten esa cidade feita un desastre, con unha cantidad de fochancas por todos lados, con luminarias que levan sin funcionar non sei canto tempo, con unha atención de servicios públicos e básicos, pois desde logo, vamos a deixalo, é moi mellorable, e que o goberno lle queda sin gastar reiteradamente diñeiro. Por que digo iso? Porque a mí o que me preocupa é incluso a futuro, non? Porque se isto sigue así, claro, María facía referencia a fondos europeos, é certo, unha moi boa noticia, acabamos de recibir 10 millóns de euros, ou vamos a recibir 10 millóns de euros de financiamento europeo. Claro, xa nos podemos ir aplicando conto, porque con este nivel de execución, pois quedarán 7 ou 8 sin executar, non? Por lo tanto, a mí pareceme preocupante. Despois, creo que os argumentos son como chicle, non? Porque, claro, María facía referencia o ano 2015 e certamente eu escoitaba o goberno decir que claro, que para eles fora moi complicado enderezar a situación en 2015 porque foi un ano compartido co Partido Popular e que cando chegou Compostela Aberta a mitad de ano se atoparon con un 5% de execución de investimentos e María en pleno decíanos, claro, é que era unha miseria absoluta, unha mostra de mala xestión e chegamos nós e polo menos ese 5 convertímolo en 27. Non puidemos máis porque só tivemos un semestre. Ese foi o discurso oficial, non? Ahora este ano goberna todo o ano o Partido Popular e o que nos atopamos é que Compostela Aberta Compostela Aberta non só é o primeiro semestre, sino que estamos falando do 75-80% do ano. E en vez dun 5, un 7. E o que antes era un desastre, agora é unha cifra normal, non? Bueno, eu o que creo que vamos a estar nunhas cifras de execución do orzamento desde logo moi parellas ás do ano pasado e eu creo que son unhas cifras, desde o meu punto de vista, que non son aceptables. Sobre todo, xa non tanto no tema dos investimentos, sino sobre todo, creo que é moi difícil de explicarle a alguén que quedan cartos sin gastar cantidades que non son pequenas en política social ou en políticas activas de emprego, non? Por lo tanto, eu creo, e remato con isto, que o que non se poden enunciar de xeito sistemático é onde hai os problemas estruturais e nunca actuar sobre eles. Porque eu coincido en que no Concello de Santiago hai un problema estrutural, por exemplo, no que son os servicios económicos. Eu creo que hai un nivel de saturación que provoca un efecto de embudo, que hai moitísimas cousas que seguramente se poderían tramitar con moitísima máis dilixencia se tiveramos un servicio mellor dotado. Bueno, acaba de negociar o goberno unha RPT, unha relación de postos de traballo, onde nin toca un departamento como ese, non? Ou unha reorganización, que é o que están demandando os traballadores e traballadores do Concello de Santiago, pois para asignar os poucos recursos que ten o Concello, porque é certo que a tasa de reposición de efectivos non se están cubrindo as xubilacións e, por tanto, cada vez temos menos traballadores públicos, pero que é certo que non se están optimizando naqueles departamentos que son clave non para o funcionamento do departamento, sino para o funcionamento do conxunto do Concello, non? Por lo tanto, oxalá que me equivoque, pero creo que ese 7% pois non se vai a poder convertir desde logo en máis do 30% e eu creo que volvemos a estar nunhas cifras pois que non se corresponden cas que debería ter un concello como Santiago nun contexto económico e social como o que estamos vivindo, non? Pois unha vez escoitadas todas as ideas, volvemos a abrir turno de palabra para que queira puntualizar algunhas das cuestións que son bastantes as que escoitamos. Sabe vostede, María, que a oposición pensa en pleno que non hai moita esperanza de que se mellore esa execución dos orzamentos. Se escribía vostede aí moitas notas, non sei por onde quere empezar a puntualizar algún do que escoitamos. Por comenzar a puntualizar algunha cousa, polo último que dixo o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, non me parece unha premisa moi acertada culpabilizar os servizos económicos do Concello de Santiago da baixa... Ao revés, aos xerentes dos servicios económicos. Non me parece decir... se fan unha función, traballan máis horas que... Non, Rubén, é que
se me deixas rematar, é unha premisa errada, porque todos sabemos, ou deberíamos saber, que nun proceso administrativo de execución de investimentos, a última finalidade, a última función é a de servizos económicos. E se sacamos, porque o digo como concellera de Facenda, o digo porque ti poñías como exemplo do embudo que é servizos económicos, se sacamos a data de entrada dos expedientes en servizos económicos e a data de saída, pois o mellor levamos aquí unha sorpresa da rapidez coa que propios servizos económicos tramita os expedientes, non? Entonces, o digo para aclarar, porque sei que hai funcionarios do Concello vennos, sei que funcionarios de servizos económicos nos ven, o problema da tramitación administrativa que leva os investimentos, que como decía Rubén, non é un problema novo, non depende de servizos económicos, non? É ten unha tramitación administrativa que implica transversal e implica todo o Concello, non? E que ademais, como decía Rubén, non é un problema novo, porque aquí estamos partidos que en algún momento todos tiveron representación no goberno no Concello de Santiago, non? O Partido Popular fai pouco, o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego tamén, pois durante moito tempo, non? Aínda que non é motivo de presumir, nin é motivo de estar orgullosos, pero creo que sí que se debe pois facer memoria e mirar cal é o currículum neste sentido do Concello, non? E a máxima execución que houve en investimentos no Concello, a máxima récord histórico nun ano, nos 20 e pico que poda haber no historial, foi na época de Bugallo un ano un 34%. Entonces, creo que queda evidente, plasmado, de que hai un problema estrutural que non é que nos sentamos complacientes, é un obxectivo, claro que sí, é un reto melloralo, pero cando o único ano que houve o mellor dato foi un 34%, que é 6 puntos por riba do que tivemos no 2015, pois non me parece que sexa para facer críticas moi destructivas cando todos os partidos que estamos aquí presentes pois o vimos no noso propio goberno, non? Por poñer outro exemplo, no goberno de Agustín Hernández, no 2014 era un 21%, moi criticado, por certo, recordo, polo Partido Socialista naquel momento e por grupos da oposición, non? Simplemente para poñer máis datos no tema desa baixa execución, non? Tamén creo que debemos de ser rigorosos ás veces cando interpretamos a información, que a xente moitas veces cando falamos de execución pois non sabe moi ben, nin ten por que sabelo a que nos referimos. Execución é cando está contabilizada a factura na intervención municipal, hai moitos proxectos, obras que se están a facer que ata que non se remata, pois non hai factura, non? Poñanse exemplo as fochancas, todos sabemos que o contrato de fochancas, o contrato de mantemento, leva pois varios meses licitándose, é imposible que haxa facturas, pero haberá cando chegue o final de ano, e por eso a importancia de como se acaba o ano e non como estamos a metade del, non? Había outros exemplos, como emprego, e repito, os voceiros dos grupos municipais saben, no? E o caso de emprego, un caso pois moi que exempliza moito outros departamentos. No orzamento de emprego, eu falo así de memoria, pero en torno ao 70% do orzamento de emprego son subvencións de outras administracións. Un 30% deben ser recursos propios, recursos que pon o Concello e que gasta, e outros están pendientes de recibir subvencións, non? Como poden ser tamén subvencións que se reciben por parte do Ministerio de Fomento para a rehabilitación de edificios. Bueno, pois se as outras administracións actúan con retraso, non o fan na anualidade ou non chega a data de setembro, o Concello aí pouco pode facer porque depende de financiamento de outros organismos, non? E xa para rematar, creo que ao Concello de Santiago, a Compostela Aberta, se lle pode acusar pois de moitas cousas, hai que facer crítica e crítica constructiva, pero en ningún momento acusárselle de non apostar porque Santiago tivera unha intermodal como acaba de facer o voceiro do Partido Popular, porque os primeiros interesados en ter unha intermodal fomos nós nun pleno onde os únicos que apostamos por un convenio de intermodal foi Compostela Aberta, porque fomos o goberno de Compostela Aberta quen enviou o plan especial a Xunta. O voceiro do Partido Popular non comparte ese borrador
borrador do Do plan plan especial. especial. Nós ainda estamos esperando que a Xunta informe. Entonces, se a Partido Popular ten máis información da que nos chegou o Partido pola Popular- forma oficial a través do Concello, pois agradeceríamos de que non a traspasara, pero de momento a Xunta non nos dixo si ben, si mal ou se O Partido non. Popular fixe un análisis dun documento absolutamente inaceptable. É curioso como utiliza a Compostela Aberta os problemas estruturais para xustificar a súa ineficacia, a súa incapacidade de gestionar o Concello. É curioso como Compostela Aberta pretende 21% vivir de de execución de investimentos cando eras alcalde. Estou falando eu, Home, por favor. Estou falando eu, vale? É increíble que vostedes cuestionen o que xa foi xulgado polos veciños e polas veciñas non no ano 2015, sino moito antes, falando do goberno do señor Bugallo. É absolutamente incuestionable que hai cifras clarísimas, é dicir, menos do 8% de execución de investimento, menos do 38% de execución en gastos de servicios sociais, fomento de emprego e gastos desa natureza. Eso é así, e, polo tanto, pois vostedes terán que recoñecer que hai un problema que deben de xestionar vostedes que están lóxicamente no goberno. Por certo, para dar, digamos, ser xusto co compañeiro Cela, os que cuestionan os servizos económicos do Concello son vostedes. Bueno, nos plenos e ante a Por xente, dicindo, no, eso é o problema da intervención, no, eso é o problema de que os papéis non Sáqueme unha marchan. O intervención señor miña onde Rafa fago Peña, esa- o señor Rafa Peña, por favor, estou falando. Si me deixa falar, remato. Si non me deixa que falar, cando se din fala barbaridades, vostede. sinto, O non señor podo Rafa Peña evitar interrumpir. dixo algo parecido a logo despois o expediente vai a ese pozo que é esta administración, ou algo parecido, non exactamente así. O señor Rafael Peña, que é concelleiro do goberno. E vostede Por lo tanto, comentou que vostedes cuestionan o bo facer dos servicios económicos do Concello todos os días do no, ano Agustín, ante os políticos e ante a xente. Eso é así. E o seu proceder na xestión é tan inaudito como pois un caso que logo despois, claro, ten o seu reflexo na execución. Montero Ríos. Vostedes fixeron unha reformulación ideolóxica dese proxecto durante varios meses, bastantes meses. Paralizaron a adxudicación. Poderían ter feito un traballo de reformulación e de modificación dese proxecto ao longo deses moitísimos meses. Pois non. Vostedes empezaron a obra, lóxicamente, non sei se lóxicamente, pero temos ollos na cara. Están facendo unha obra diferente en bastantes detalles e aproban o proxecto modificado un día antes, un día hábil, un venres, antes do remate oficial da obra e prorrogan a obra. Esa é a súa forma de xestionar. Estás a falar Están de executando Montero unha Ríos. obra sin cobertura legal, Sí. sin un modificado aprobado, e, lóxicamente, claro, logo despois non poderán certificar porque, obviamente, o proxecto que están executando non coincide cos planos e coas unidades da obra. E aproban o modificado un día antes. Home, claro, Estás é a que así non falar se pode xestionar. da execución de Monte dos Ríos, No, obra esto- que estaba orzamentada no orzamento do 2014 estou cando falando- vostede era alcalde Me deixa e que non terminar, se iniciou me deixa terminar. nin cando non se iniciara cando ainda chegara. Si non me deixa Cando terminar- chegamos nos. Non, estou preguntando se estamos No, a falar desa obra eu estou orzamentada falando- no 2014 eu estou falando que en suño do dunha 2015 obra- cando chegou Compostela Aberta non estaba iniciada. Estamos a falar desa Me obra. deixa falar. A Eu ver, estou pregunta, falando dunha vamos obra deixar adxudicada a Agustín e logo tamén moitas grazas. Unha obra damos a palabra a adxudicada Paco e a Rubén. polo Partido Popular, que vostedes chegaron e paralizaron calquera actuación, tiveron 6, 7, 8 meses, non me lembro dos meses que tiveron a obra pois nun caixón, logo despois comenzaron a obra sin facer ninguna modificación e logo despois, a un día de rematar a obra, aproban un proxecto modificado porque cambiaron as unidades de obra. Obviamente, todo iso ten un reflexo na execución orzamentaria. Unha execución orzamentaria, insisto, que queda acreditada con menos do 8% de execución de investimento a mes de setembro. E vostedes xustifican todo dicindo non, é que o Partido Popular o facía moito peor. É que É que o facía. Partido Popular Hai necesidade de ter pasou, memoria. como o resto dos partidos, unas eleccións municipais. E vostedes están aquí, creo, Non as pasamos. para facer millor as cousas. E dixeron que ian facer millor as cousas. E creo que toda a cidade coñece perfectamente que vostedes son un verdadeiro desastre. E o que xa Pero mellor resulta que inaudito, vos, ¿no? me deixa terminar, resulta inaudito é que, pois home, diga que o señor Cela está a cuestionar o traballo e a profesionalidade dos servizos económicos. Insisto, hai que coller as actas dos plenos para escoitar os membros do goberno de Compostela Aberta.
Ben, imos poñer un pouco de orde, a ver, Paco e Rubén tamén queren apuntar algo, Paco? Bueno, teño E agora imos con Rubén. información pois que supera o 42% de execución de investimentos, non? En épocas de gobernos progresistas, Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego, pero máis importante é a cuantía que supoñía aquel 42%, que estamos a falar de xestionar o plan E, estamos falando de xestionar os proxectos da Urbana, estamos falando de xestionar varios xacobeos, é dicir, é unha cantidade de diñeiro espectacular, polo tanto, moitísimo máis complexa, e ademais se executaba máis porcentaxe desas cantidades. Eu non fago nunca trampas, María, esa é a realidade. Eu non comparo o orzamentado, os créditos totais cos pagos, porque eso sería facervos trampa. Eu o comparo cas obrigas recoñecidas. Pero esa é a factura, Paco. No, Esa é a factura, cando está a conformidade da factura, sí. Eso- Paco, vasme eso- dicir eso a mí é cando cales son as fases eso dun é cando- orzamento? María, eso é cando se recepciona. Paco, no. María. No, Esa Paco, é a- non. María, Paco, esa é a que fase, por María, esa é a fase O. Non é a fase da orden de pago, é a fase O. No, Na fase claro, O, o que é a se fase fai da conformidade da factura, ten que haber unha no factura, que se fai é Paco. recoñecer Bueno, a obriga. no, Polo tanto, pero ten que haber unha esas son factura. esas son as porcentaxes que nos estamos vendo. Bueno, En por esas favor. porcentaxes, claro, quen vendeu que este sería o mandato do rural, claro, cando ti ves camiños vecinais e ves que se leva executado despois de 9 meses o 5%, home, chamar a atención, ten que chamar. E cando tives todas esas comparativas, pero resulta que efectivamente, antes o decía Agustino, o tema de protocolo, pero non dicho a cifra, claro, cando en protocolo a porcentaxe de execución é o 141%, un 41% máis do orzamentado. Home, claro, cando ti me dis, no, é que o problema é que hai subvencións pendentes de outras administracións. Claro, é que eso tamén é xestión. É que se non nos atopamos como na última liquidación do orzamento, onde había máis de 14 millóns de créditos de dubidoso cobro que se renunciaba. É que iso tamén é xestión, chamar as diferentes administracións, é dicir, todo o que me debes mo Ese non tes hai que pagar. ministro. Iso é todo o que me debes mo tes que pagar. Por tanto, esa é a realidade. Entón, eu o que entendo é que existe claramente un problema de xestión que é evidente e que eu penso que se está agudizando fundamentalmente pola falta de autocrítica. Pero claro, cando un é crítico, un ten capacidade de resolver o problema. Pero se falta esa autocrítica, iso é máis difícil. E despois teño que dicir unha cosa con respecto que dixo ante Rubén. Eu, non sei, a lo mellor estamos nun plató diferente, pero eu escoitei perfectamente que decía que un clamor que necesitan os diferentes servizos, incluindo os servizos económicos, máis recursos de persoal e máis recursos materiais, empezando por informática. Por certo, un recursos de informática que alguén terá que explicar por que se van privatizando con Compostela Aberta, cando se falaba de municipalización dos servizos. Por lo tanto, é unha realidade. Eu entendí perfectamente que Rubén decía fan falta máis recursos de persoal e materiais. E, dende logo, súmome a ese plantexamento. Pois a ver que di Rubén. Sí, pois certamente, eu supoño que entendería mal, non? Porque, claro, hai unha diferencia clara en decir que hai un problema de funcionamento, de infradotación e de que hai un tapón nun departamento a poñer en tela de xuicio a profesionalidade e o traballo deses traballadores, non? Porque todo o contrario. Eu falo moito cos traballadores e traballadoras municipais e o que lle podo asegurar que nese departamento, como moitos outros, son excelentes profesionais que fan moitísimas máis horas e moitísimo máis traballo do que incluso lles corresponde. Por lo tanto, nada máis lonxe da miña intención. Ahora ben, o que sí que creo que é cuestionable é que se detecta que hai un problema de colapso, e eu afirmo aquí rotundamente, hai un problema de colapso nos servicios de xestión económica, como pode haber un problema de colapso en determinados departamentos vinculados á xestión urbanística, ou como pode haber colapso noutro tipo de departamentos. Eu o que digo é, hoxe no Concello de Santiago non hai ningún departamento que este sobredimensionado. É así, que non hai ningún departamento onde sobre personal, porque con esta política de tasa de reposición de efectivos non pasa eso en ningún sitio. Ahora, tamén digo, hai diferentes formas de reorganizar o Concello de Santiago de Compostela. Compostela Aberta presentouse unhas eleccións dicindo que unha das cousas que iba a facer é esa, reorganizar o Concello. Un ano e medio despois, o Concello está exactamente igual que o colleron, non? E cos mesmos tapóns nos mesmos sitios. E o problema é que ese tipo de problemas pois van gangrenando, non? Acabamos de ver efectos de algún deles, por certo, recentemente en algún departamento, non? E o que digo que certamente pois, o Departamento de Xestión Económica é un departamento que ao final acaba condicionando pois, a xestión de todo un goberno e de toda a acción dun concello. Bueno, dito iso, claro,
En que consisten esas porcentaxes? Cando estamos falando dun 7%, un 27%, un tal... Que é eso? Bueno, eso é que para que haxa numeritos nesas porcentaxes ten que haber proxectos, é dicir, ideas, iniciativa política. Segundo, ten que haber execución, hai que leválos adiante. E, por tanto, hai que ser eficaces, eficientes e saber moverse nunha administración pública. Terceiro, hai que facer as obras, hai que facelas ben, hai que pagar e hai que recepcionar. E cando faz todo eso, todo está computado, non? Cal é o problema? Analicemos, porque o capítulo de investimentos, para que a xente que nos está vendo, basicamente é facer obras, por decirlo así. Miremos cales son as obras deste último ano e medio. E claro, fundamentalmente, de certa envergadura, son 4, non? Porque temos Montero Ríos, que daría para falar moito, Vista Alegre, que non é que daría para falar moito, daría para falar 4 capítulos destes, Carretas e Carreira do Conde. 4 obras iniciadas polo Partido Popular. Iniciativa propia de Compostela Aberta? Ninguna. Pero non só eso, incluso proxectos que xa estaban encaminhados, como podía ser Castrón de Ouro, como podía ser Avenida Vera García, como podía ser Concheiros, como podía ser Tría Castela, nada, nin está ni se espera, non? Entón, é difícil aumentar esas porcentaxes se non hai iniciativa política, se non hai proxectos en riba da mesa, non? E o que sí que é certo, eu espero que, bueno, nesta segunda parte de mandato, supoño que veremos cal é a impronta deste goberno, non? Pero, desde logo, por lo menos neste primeiro ano e medio, o que fixo o goberno é executar o que quedaba pendente do Partido Popular e ni siquiera todo, non? Tarde, mal e arrastre. Non, ni siquiera todo, non? Porque, en fin... Antes que o Partido Popular. Como? Non, perdoa. No, tarde, mal e Acaba, arrastre. acaba, perdoa, Rubén. A cuestión, Acaba, para min, acaba. que fora dos números, para min hai unha lectura moi clara. O problema do Concello de Santiago non é a falta de diñeiro. Hai moitos veciños, moitas veciñas que cando chegan ao Concello, o que digan os concelleiros é non hai cartos. Mentira, quer dizer, no Concello de Santiago hoxe sobra o diñeiro. É que é duro dicirlo así. Non, sobra porque non se executa. E quedan millóns e millóns de euros sin executar que se elevan para o ano seguinte e po seguinte e po seguinte porque non se dan executado, non? Entonces, nun contexto como actual, para min é especialmente difícil de explicar. É certo o que di María, que nunca se caracterizou o Concello de Santiago por un grado de execución no capítulo de investimentos alto, pero tamén é certo que non os momentos son iguais. Por que? Primeiro, nin a situación económica e social é a mesma, non ten a mesma gravedade deixar parte de servicios sociais, por exemplo, sin executar nun contexto de bonanza que nun contexto de moitísimas necesidades, e segundo, por algo que apuntaba Paco que non é menor, que é dicir, aquí houve momentos de execucións do 30, do 35, do 40%, pero con cantidades inxentes, brutais, de millóns de euros de capítulo de investimentos. Aquí nun solo ano tense feito o que se fixo nunha década inteira. Entón, claro, non é o mismo. O que tenemos que mirar tamén son as cifras absolutas de execución, non só en porcentaxe. Claro, estamos falando, pois comentaba Paco, algún ano que coincidiu Plan E, Urbana Norte, toda unha serie, como pode coincidir, por certo, para este ano 2017, donde hai EDUSI, donde vai haber, por parte da Diputación Provincial da Coruña, unha aportación moito superior a que viña vendo en anos anteriores, onde vai haber unha cantidad de remanentes inxentes, e se non, comprobaremos o ano que ven, pero eu xa agoiro, non? Vai haber unha cantidad de remanentes que haberá que incorporar no exercicio 2017, porque non se executa no 2016, moi elevada, non? Por lo tanto, o Concello de Santiago vai ter diñeiro de sobra para acometer as grandes necesidades que ten a cidade. O que precisa é impulso político e vou facer na execución, non? Pero non é un problema de falta de recursos. Ben, pois hai que ir rematando con este tema dos orzamentos. Resumo o dito polos membros da oposición: falta de xestión, falta de autocrítica, falta de iniciativa, e apuntaba Agustín Hernández que non mellora este goberno o feito polo anterior goberno, neste caso polo PP. Puntualizar algo, se queredes puntualizar algo moi brevemente, María. Bueno, que son tantas cousas. Moita información acumulada na mesa. Sí, é difícil de resumir, non? Decía Rubén básicamente que... defender un pouco esa falta de xestión, se non, vostede... é que, a ver, cando digo que temos que ser rigurosos cos datos, a min pareceme unha crítica moi destructiva dicir que hai falta de xestión cando os datos son mellores a cando gobernaba Agustín Hernández como Partido Popular. E todo é mellorable, por suposto que sí, e faixe autocrítica, tense que superar o nivel de investimentos, sí,
tense que superar. E ese ten que ser o objetivo e o reto deste mandato, superar ao nivel de investimentos, non? Pero tamén tendo memoria do que pasou, porque as comparacións, aínda que odiosas, ás veces son necesarias facelas, non? En relación ao que comentaba Rubén, a min gustaríame, sobre os servizos económicos, a min gustaríame contar con máis persoal. Hai un déficit persoal no Concello de Santiago tremendo. Houve un ERE encuberto nestes últimos anos. Estamos a sacar a primeira oferta de emprego que se saca desde o ano 2008. Houve un ano 2010, pero que quedou aí en stand-by, non? E hai un déficit de persoal importante, sí, claro que sí. En servizos económicos que depende de min, son uns servizos económicos que teñen un nivel de traballo que é pois increíble, e tamén é certo que tiveron 4 baixas no último ano que ninguén as cubrira ata que chegamos nós, non? Pero cando antes decía Rubén, e non é por retomar un debate que xa está pechado, decía que había un embudo en servizos económicos, o que lle decía é as obras, a execución dos investimentos non depende só de servizos económicos, é algo transversal. Si que é certo que servizos económicos pode ter un traballo moi elevado, pero no tema dos investimentos, como Concelleira de Facenda, pois aclaro que en servizos económicos se asiliza e se tramita con moitísima rapidez. Entonces, non falemos de embudo a falar de execución de investimentos porque, si, decíalo por... Pero como dixetes susto despois deso, que despois, mañán cando chegue o Concello me besan os funcionarios, que non nos vayan a malentender, non? Que non depende de servizos económicos eso, polo menos non depende solo, non? Non vou entrar nun debate aquí con Paco sobre contabilidade pública porque aburriríamos a xente, pero non tiñas razón no que decías, o que aparece de execución, non? Cando queiras vemos o Tratado de Contabilidade Pública, sabes que é o meu traballo anterior, consultoría en contabilidade pública, o que aparece no nivel de execución dun orzamento é cando chega a factura, e a factura chega cando se vai certificando unha obra ou cando se remata. Non, para nada, Paco. Pero non vamos a aburrir a nosos ointes con contabilidade pública. María. Bueno, é verdade que moitos que a lo mellor, se non espectadores non se enterarán moito desa contable, a lo mellor non estades ni no 7%. Se me permitides, é que temos que decir unha cousa moi clara, é que o diñeiro que nos inviste este ano fundamentalmente pasa a débeda. E nós o que entendemos... Sabes que non, porque destinamos a investimentos. E nós o que... Unha parte ten que ir para a débeda, ti o sabes. E, polo tanto, nós o que entendemos é que este momento, esta cidade, o que necesita son investimentos productivos. Hai que facelos en tempo. Antes Agustín, do 31 de decembro. quería tamén apuntar dúas algo. pinceladas moi rápidas. O Partido Popular foi capaz de aprobar en tempo e forma o orzamento de 2015 e pagar en menos de 20 días cando estaba no goberno. A manipulación de Compostela Aberta queda reflectida nun dato que acaba de lanzar a señora concelleira, dicindo que aprobaron a primeira oferta de emprego. Non, a primeira oferta de emprego que tiñan vostedes en riba da mesa era do ano 2015. Que non falada tiña oposición libre. Favor, O sea, non Roza, tiña me deixa oposicións. Quen está manipulando aquí, deixa Agustín? falar. Que oposición libre tiña? A oferta de emprego do ano 2015 quedou en riba da mesa cando chegou Compostela Aberta ao goberno, falada, por certo, sin a oposición de todos os sindicatos, como aconteceu onte a vostedes, falada na mesa, pasada a mesa de negociación e únicamente pendente de recibir o visto e prace do goberno de Madrid. Vostedes en un ano non foron capaces de iniciar a tramitación desa oferta de emprego público que foi tramitada no goberno do Partido Popular. Eso é absolutamente certo. momentino, o resto que abre novos debates. Podo falar? Eu quero que quero que aclare cantas prazas de oposición estaba sacando ca súa oferta de emprego. Nesa oferta de emprego público quedou aprobada no goberno do Partido Popular. Non teño agora mismo. Cero, porque era todo promoción interna. Cero, señora Agustín Hernández. Ninguna nova praza, ningún novo traballador para o Concello de Santiago. Polo Partido Popular, polo tanto non é a primeira. Cero, non presuma do que non pode presumir. Cero. Bueno, a ver, rematamos con esta cuestión. Redactada unha nota de prensa donde dicen que dende o ano 2008 vostedes están tramitando a primeira oferta de emprego público. Eso é mentira. Eso é certo cando non houbo ningunha praza nova no Concello de Santiago desde o ano 2008. Non houbo, bueno, sí que houbo un proceso de selección, o do BOE Corno Inglés para a banda de música. Vostedes dicen que están tramitando a primeira non me diga que non sabe cantas prazas había na súa oferta de emprego público. Vostedes dicen que están tramitando a primeira oferta de emprego público dende anos 2008. E a primeira con oposicións libres. Público é a do 2015, aprobada na mesa de negociación polo Partido Popular. E que ten cero prazas para a xente nova, para a xente que poda entrar no Concello. ¿Han tramitado a oferta de emprego público que deixamos nos en riba da mesa? No.
Han sacado as prazas? É que non había prazas, señor Agustín Hernández, eran todo promoción Sacaron as interna. prazas? Non. Bueno, Había prazas, non. Imos facer aquí un stop, porque isto daría para falar moito. Bueno, finalmente os orzamentos veñen a ser a folla de ruta dun goberno, e a partir de falar dos orzamentos, pois sacamos, como é normal, moitísimas cuestións, moitísimos temas, pero temos que ir finalizando. Eu, chegados a este momento, teño que preguntarlles polas negociacións de cara aos orzamentos de 2017, vendo aquí un pouco o panorama. Para o Partido Popular non hai negociacións. Non hai. Porque o goberno decidiu desprezar a 16.000 veciños de Santiago, 16.000 no ano 2015 que votaron no Partido Popular, agora serían o 46% se trasladamos o resultado das eleccións autonómicas. Bueno, a súa decisión, nos, lóxicamente, temos claro que estamos na oposición. Non houbo reunións, obviamente ningún non apoiaremos aquelo que no que non se nos deixa Eu participar. estive en dúas mesas co Partido Popular, debe ser que Agustín, que por certo estaba, non as recorda, pero recordo ter dúas mesas co Partido Popular, pasarlle Falamos a proposta da da EDUSI, que está nos orzamentos do 2017, debe ser que a EDUSI non vai a ir nos orzamentos do 2017, nin ese capítulo de investimentos, pasarlle os primeiros a toda a oposición a información dos investimentos e orzamentos participativos, onde mesas onde está o Partido Popular. Nós non Pero de todas fomos formas non van... chamados. Como que Fomos non? chamados o luns pasado. Ah, non, o luns pasado non, O propio eso é goberno certo. dixo que os seus socios preferentes é lexítimo, non? Temos claro que estamos na oposición. Socios Temos preferentes, claro, PSOE e son BNG. PSOE e BNG, que non saibamos, foron convocados o pasado luns, que non saibamos, nós non fomos convocados, non sei se sobre iso tamén quera discrepar a señora concelleira, Bueno, a mí non me consta ser chamado e, polo tanto, non pasa nada. Eu Non discrepo, pasa nada. a ver, eu discrepo do que non é certo. E o que non é certo que non tiveramos ninguna reunión onde non estivera o Partido Popular, Non, porque eu- mantivemos dúas. eu Non foi dixen- convocado o Partido Eu non dixen que non Popular. estivera en ninguna reunión. Que non Dixen negociábamos, que non que non falábamos. fomos chamados Foron a chamados a negociar ese- de acordo cos informacións do propio goberno. Imos ver que nos Nada. din Paco e Rubén, que non quero que se me aburran aí nos extremos da mesa. Paco, si foron chamados, neste caso. Ou como foi ese proceso, esa Nós tivemos negociación? unha primeira reunión este luns, o que sí, a mí me gustaría aclarar é que para o Partido Socialista sempre foi así, dende logo tamén non é neste momento, penso que socio preferente ten que ser a cidade. Socio preferente teñen que ser os veciños e as veciñas de Santiago. Esa é a preferencia, polo menos para o Partido Socialista. O noso socio preferente é a cidade. Non? Dito isto, bueno, o que estamos agora é no momento pois de esperar a proposta de orzamentos por parte de Compostela Aberta, vale? A proposta conxunta dos orzamentos. Legalmente, polo tanto, teóricamente, teria que estar presentada antes do 15 de outubro. Bueno, e antes do 31 de dezembro, o que ali, e antes do 31 de dezembro ten que estar aprobado o orzamento. Bueno, nos que non fixemos para nada debate político desta cuestión dos prazos o ano pasado, porque entendíamos que o goberno acababa de chegar, en xullo tomaba posesión, por tanto non tiña sentido ser exixente, home, este outro ano. Este outro ano xa se leva casi un ano e medio gobernando e, polo tanto, aquí sí que os prazos xa deberían cumprirse. A pesares diso, e polo tanto de que faremos críticas se non se cumpren os prazos, pero tamén teño que decir que máis importante que cumprir os prazos é que sexa un bo orzamento para Santiago de Compostela. Ese obxectivo fundamental e prioritario. Con respecto á proposta de orzamentos, bueno, pois nos en canto a teñamos, nos faremos a nosa avaliación. Nos a dixemos públicamente, e dende logo dixemos o grupo de goberno, que a nosa proposta este ano vai ser as proposicións e as mocións que foron aprobadas no pleno, non somente as que presentou o Partido Socialista, non, as proposicións e as mocións aprobadas en pleno. Por que? Porque nos entendemos que no pleno que nas aprobou, algunhas foron aprobadas polos 4 grupos, polo tanto, unanimidade. Outras foron aprobadas polos grupos da oposición, é dicir, pola maioría dos cidadáns e cidadás representados no pleno, porque neste momento a oposición representa o maior porcentaxe de votos e, polo tanto, de cidadanía que existe nese pleno. Por lo tanto, nós o que esperamos é coñecer esa proposta global. A nós se nos pasou solamente o tema do EDUSI. Nos o que plantexamos é no que estamos traballando, espero que moi pronto o podamos a presentar, é unha proposta de avaliación para priorización, para obxectivar o máis posible a priorización das diferentes propostas. É un traballo que nos entendemos que teria que telo feito o goberno, pero bueno, pois o facemos nosotros, o expuñeremos os diferentes grupos farán achegas, se mellorará moitísimo a páxina Excel que nos imos presentar con toda seguridade e probablemente facilite ese traballo conxunto de todos, facilite
facilite unha priorización o máis obxectiva posible, pensando sempre na cidade. Pero nos insistimos, para nós o importante, precisamente aquilo que decía Compostela Aberta no seu programa electoral en maio de 2015, converter o pleno no epicentro da vida política. Ben, para nós o momento de facelo é agora, presentando para os orzamentos as proposicións e as mocións aprobadas durante este ano. O BNG non sei se sente socio preferente, neste caso, Rubén. Mira, eu, por empezar, botando as contas que votaba Agustín, pois certamente, claro, no caso do BNG, pois prácticamente duplicaríamos, non? O resultado nas últimas galegas respecto ás últimas municipais. En calquera caso, o que temos hoxe son dous concelleiros, un concelleiro e unha concelleira. E é evidente que a nosa cidadanía de Santiago púxonos na oposición e sabemos onde estamos. Estamos na oposición. E eu creo que a oposición ten unha dupla función. Por unha parte, fiscalizar a acción de goberno, é o que acabamos de facer nesa primeira parte do debate, fiscalizar a acción do goberno, pero creo que tamén ten outra función, non? E é por enriba da mesa propostas en positivo que poden servir para mellorar a calidad de vida dos veciños e das veciñas, non? E desde logo estar con predisposición a poder chegar a acordos e tender pontes naquelas cousas que sexan realmente importantes para a cidade. O BNG, desde logo, esa predisposición a tilla co Partido Popular, tena con Compostela Aberta e terana sempre que este desenvolvendo funcións de oposición. Nese sentido, bueno, pois nós desde logo vamos a ter unha actitude, creo, como a estamos a ter, constructiva, cunha vontade de, se é posible, poder chegar a acordos e, desde logo, seremos tamén propositivos, non? Porque non vamos a agardar a coñecer a proposta de orzamentos do goberno, nos temos moi claro algunhas cousas que son imprescindíveis para a cidade, vamos a poñelas en riba da mesa, se é posible chegar a algún tipo de acordo, ben, e se non é posible chegar a algún tipo de acordo, pois tamén ben, non? En calquera caso, o que é importante ter en conta, bueno, é que o goberno non é que poida dialogar, é que o goberno está en minoría. E o que non se pode facer cando estás en minoría é intentar gobernar como se estiveras en maioría, estás en minoría. Entón, non é que poidas dialogar, non é unha concesión graciosa que faz os grupos de oposición, é que estás na obriga de pactar, que é diferente a dialogar. E pactar implica ceder, e ceder implica pois, que non todo o que eu quero facer, pois o podo facer, e que teño que recoñecer cousas dos outros, pois que igual a min non son as que máis me gustan, en aras de chegar a un punto de encontro que sexa globalmente positivo para a cidade, non? Si eses condicionantes se dan, bueno, pois eu creo que estaríamos, canto máis apoio e canto antes poida ter un orzamento e un orzamento bo Santiago, pois será mellor. Si non o ten ou non o pode ter, pois será peor. En calquera caso, eu creo que quen ten a responsabilidade de impulsar todo este proceso, evidentemente, quen goberna, porque para eso os cidadáns pois, lle deron un apoio mayoritario, non? Pois pechamos este tema, só me queda preguntarlle a María se eses socios preferentes son, digamos, en plan colaboradores ou se son socios que poideran entrar no goberno. A Agustín xa non o meto neste asunto porque parece que é bastante imposible, non? É que eu creo que ou se hai un ofrecemento, creo que, respetando si os quere haber unha compañeros da oferta oposición, aquí, os máis claros nas negociacións co goberno. Escuchamos, escoitamos, fixemos unha proposta especialmente respecto das nominativas, o goberno decidiu incrementar o número de nominativas e o seu importe, e a partir diso, pois, nun momento determinado, manifestamos o noso rexeitamento aos orzamentos. Agora fomos informados da EDUSI, pero non dos orzamentos, pero insisto, non pasa nada, somos felices, vamos. É que pois rematamos, sí, María? rematamos, é que a verdade é que creo que o Partido Popular é o único que se sorprende de que non sexan os socios preferentes, tendo en conta que ano pasado nos votaron en contra dos orzamentos, non? Uns orzamentos que viñan pois partidas que eran importantes para investimentos ou para políticas sociais, había un incremento de 35% en políticas sociais, non? Entón, dada a experiencia do ano pasado, é sorprendente que alguén pois diga ou se preocupe por non considerarse un socio preferente, non? A ver, bueno, a primeira intervención parecía nese sentido, non que se votaban cara que o goberno non me chamou, bueno, o goberno tivo dúas reunións, en esta terceira decidimos falar. Desde o primeiro momento onde estamos. Moi ben. Pois, en relación aos orzamentos, por ser moi breve, rematar, nos fixemos unha proposta sobre as accións, sobre os investimentos que iban na EDUSI, xa que a EDUSI vai a ser unha parte moi importante do noso capítulo de investimentos que non é o todo nun orzamento, non é o máis
importante ou mellor, pero que sí que é unha parte onde hai moito marxe político e onde hai máis capacidade de maniobra, non? Fixemos unha proposta sobre que accións da EDUS incluiríamos no orzamento do 2017, unha proposta na que ademais tivemos en conta as achegas que nos fixo a oposición, diferentes partidos que nos pasaron as súas achegas, pois pasámola fai unhas semanas, non? Gustaríanos ir chegando a un acordo primeiro no capítulo de investimentos, porque é unha parte pois importante do orzamento, non? Por outra banda, tamén estivemos a traballar no borrador que presentaremos pois dentro de pouco, tamén estivemos a traballar en incorporar mocións recollendo o que comentaba o Partido Socialista, incorporar mocións que foron aprobadas no pleno. Non hai capacidade para incorporar unha grande parte, o sea, nos quedaríamos nunha parte pequena, porque se incorporamos todo no orzamento, necesitaríamos 10 anos de orzamento para incorporar todas as mocións que se van aprobando no pleno. Pero sí que fixemos ese traballo, e por outro lado tamén pois, preguntamos á oposición, e así yo pedimos, yo solicitamos, que nos facilitaran achegas que eles querían ver no orzamento, porque queremos que ese borrador do orzamento pois asesa desde o principio un orzamento inclusivo o máis coral posible, non? Que incorpore pois a propostas do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista. E non é por discriminar o Partido Popular, senón porque a experiencia do ano pasado nos demostrou que o Partido Popular votou en contra dos orzamentos de Compostela Aberta, en contra dos orzamentos da cidade, e porque tamén pois entendemos, se comparamos os programas, que hai máis coincidencias programáticas. De todas formas, dito isto, estamos abertos ao diálogo con todos e así o demostramos. Bueno, pois moitas risas escoitei eu aquí nesta mesa cando soltei isto de se algún podía ser socio de verdade do goberno. Aquí ninguén dixo nada, só vexo risas. Rematamos con isto dos orzamentos, quedan uns poucos minutos e quero rematalos falando desa noticia que recibíamos. Santiago finalmente non vai contar con esa cuarta sala do social nos seus xulgados. Aprobouse unha declaración por parte de todos os grupos, neste caso sí que houbo acordo, así que imos falar desa unanimidade, acordo para facer forza de alguna maneira para que se poida solucionar esta cuestión, así que unha valoración rápida. Rubén. A ver, eu creo que é unha decisión terriblemente negativa para Santiago, creo que é unha decisión injusta e discriminatoria, non? Eu non poño en dúbida que os outros 5 xulgados, Coruña, Vigo, Ourense e 2 prazas na Audiencia Provincial son absolutamente necesarias. Non coñezo os datos concretos, pero, vamos, segurísimo que son tremendamente necesarias, pero creo que tendo en conta o grado de colapso que hai actualmente no social en Santiago e tendo en conta a especificidade da cidade de Santiago, creo que non hai ninguna justificación para que dentro deses 5 novos xulgados non está a cuarta sala do social de Santiago de Compostela. E digo por 2 cuestións. Primeiro, cando falamos da sala do social de Santiago, hai moita xente que pensa que é a sala que leva os casos de Santiago de Compostela. Estamos falando hasta Corcubión. Estamos falando dunha poboación de cerca de 400.000 personas, non de Santiago de Compostela como concello. Segundo, Santiago ten unha especificidade que non é comparable con unha cidade de 100.000 habitantes. Quer dizer, Santiago ten aquí os servicios centrais da Xunta de Galiza, ten a universidade, ten unha serie de casuísticas que a fan ser unha cidade diferente, porque, entre outras cousas, é a capital de Galiza. Por que digo isto? Porque creo que non é indiferente o tipo de xulgado que se está pedindo. Estáse pedindo unha cuarta sala do social, que é a que leva todos os casos de despedimentos, de indemnizacións, de prestacións, e o que non é normal é que esas retardos de 3 anos, de 3 anos e medio. Os sindicatos teñen posto en riba da mesa cousas dantescas, non? Pois que salga unha resolución favorable a ti 3 anos e medio despois, cando xa leva 2 anos ou 3 anos pechada a empresa que che ten que indemnizar, non? Entón, eu creo que nun contexto económico e social como actual hai que ser especialmente sensible ante a demanda dunha sala como do social. Por certo, unha demanda que é unánime, de xuíces, de abogados, de sindicatos, de veciños, de partidos políticos, de forzas sociais, do asociacionismo da cidade, non? Por lo tanto, a mí non me entra na cabeza que nesa mesa mixta, non, entre o goberno galego e o que serían os máximos órganos da xudicatura en Galiza,
pois entre esas prioridades non este Santiago. Eu creo que realmente Santiago leva anos perdendo escalóns no peso específico que ten no mapa político galego, e creo que a estas alturas pois é evidente que polo menos o BNG o que non vai a demandar é que se sustitúa o de Ourense polo de Santiago, nin entrar nunha batalla localista con outras cidades, entre outras cousas, porque, como digo, estou seguro que os outros fan falta. Agora, o que sí que creo que aínda estamos a tempo para que o goberno galego faga presión no goberno do Estado e en vez de 5 sexan 6 e que non teñamos que perder outro ano para, hipotéticamente, no ano 17 poder empezar a negociar para a implementación no 18 esa cuarta sala do social. Paco, vimos por aquí. Bueno, pois claramente un aldraxo que lle ten acontecido a esta cidade con non ter ese xulgado do social. Non? Eu non vou dar a miña opinión, eu vou dar a opinión do defensor del pueblo no seu informe do 2015. Vale? Non o valedor, non, el defensor del pueblo. El di clarísimamente a necesidade dunha sala do social para Santiago de Compostela, fala de máis de 3 anos de retraso en resolver as diferentes casos que chegan ata o xulgado. Estamos a falar, efectivamente, non soamente de despedimento, estamos a falar, por exemplo, de prestacións da Seguridade Social, xente que está esperando a súa pensión e que non pode esperar máis de 3 anos a tela. Tanto é así que o propio defensor del pueblo fixo unha intervención de oficio diante do secretario do Estado do Ministerio de Xustiza pedíndolle a sala do social para Santiago de Compostela. Por lo tanto, é unha necesidade, porque neso tiña toda a razón Rubén cando di que de todas as diferentes áreas, a social é a que ten a xurisdicción territorial máis ampla. Santiago, Padrón, Negreira, Ribeira, Muros, Corcubión, todo iso é o que ten a atención. Por lo tanto, o que tamén hai que decir é unha cousa. Nós, dende logo, non pensamos que se lle teña que quitar a ninguén, sino que unha necesidade clara e obxectiva para Santiago, que ademais é a capital de Galicia. Teñámolo en conta. Claro, se o vicepresidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, nos di que para o 2017 entende que é necesario e promete esa sala, pois a verdade é que se pode dar xa no 2016. E o que tamén quero decir, neste caso, ao alcalde de Santiago, é que non basta con decir que as relacións institucionais son boas. Iso ten que servir para algo. Ten que verse nestes temas, ten que verse nos orzamentos da Xunta, ten que verse nos orzamentos do Estado. Ten que visitar o conselleiro da Xunta, o presidente do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, ten que visitar o secretario de Estado do Ministerio de Xustiza, ten que visitar o ministro de Xustiza, chamar a todas as portas que faga falta, porque nesto sí que queda demostrado que ten toda a cidade detrás, a lo menos ten toda a oposición detrás con él. Pois asentía coa cabeza Agustín durante esas declaracións. Teño que estar de acordo co amigo Paco Reyes. Obviamente, ao respecto desto hai unanimidade, pero hai unanimidade de fai un ano. Aprobamos unha declaración institucional no Concello para apoiar as xestións por parte do alcalde. Hai datos obxectivos, non somente do defensor do pueblo, sino a memoria de actividades dos tribunais e xulgados de Galicia do ano 2015 deixa claramente reflectido que é necesaria a creación do xulgado do social en Santiago de Compostela. Obviamente, neste documento hai datos que acreditan razóns obxectivas para decir que a saturación da Coruña é maior, pero eso a nós danos absolutamente igual. En Santiago, o número de casos pendentes a finais do ano 15 eran cerca de 5.000, é certo que no xulgado social hai, creo que unha xuiza de reforzo, pero non é suficiente, por lo tanto é unha necesidade unánime da cidade. Estaremos, lóxicamente, apoiando esa demanda do noso decano, de todo o colectivo ligado aos xulgados da nosa cidade, pero, obviamente, a min gustaríame coñecer que xestións fixo o señor alcalde dende o mes de novembro do ano pasado ao respecto desta cuestión. Esta é unha cuestión onde é necesaria esa cintura que facía referencia Paco Reyes, pois ao respecto teño entendido que o alcalde estivo co presidente do Tribunal Superior de Xustiza falando de desafiuzamentos. Poderíamos falar do que ten feito, é dicir, nada, Compostela Aberta ao respecto de desafiuzamentos, pero en todo caso, si daquela o alcalde tamén falou da creación do xulgado social, si tivo xuntanzas en Madrid, si tivo xuntanzas co presidente da Xunta falando deste tema antes desa chamada tarde mal e arrastro a toro pasado para pedir a intervención do señor Feijóo respecto de que apoie esta demanda xusta da nosa cidade. Eu non teño ninguna dúbida que o presidente da Xunta vai apoiar en esta demanda a Santiago de Compostela, como fixo con moitas outras demandas. O que teño moitísimas dudas é que o alcalde estivera á altura da, digamos, responsabilidade que tiña dende o mes de novembro do ano pasado, cando todos os grupos políticos do Concello acordamos apoiar ao señor Evaristo Nogueira, por lo tanto, facultamos ao alcalde
para que fixera unha boa defensa desta necesidade, non? Pois rematamos, María. Pode vostede dar É curioso, a resposta non? final. É curioso como a vicepresidencia da Xunta, como indicaba Paco Reyes do Partido Socialista, a vicepresidencia da Xunta, que formou parte desa comisión mixta que decidiu que Santiago de Compostela non tivera pois un xulgado do social, reivindicación, recordo de fai moitos anos, e que ademais pois hai datos, aquí xa se comentaron, pois que demostran que é unha necesidade imperiosa. Ese vicepresidente da Xunta, que é quen ten pois poder de decisión, Xunta e o Partido Popular, porque o goberno que está na Xunta é o Partido Popular, deciden que Santiago non teña un xulgado do social, e resulta que a responsabilidade, as culpas son para o alcalde de Santiago, son para o goberno de Santiago, do cal a decisión non depende en absoluto, non? A min sorpréndeme moitísimo ese tipo de declaracións. Que fixemos por parte do goberno? Pois por parte do goberno tivemos varias reunións e chamadas telefónicas pedindo un xulgado do social para Santiago. Sacamos dúas declaracións institucionais, nesto hai unanimidade. Hai unanimidade no Concello de Santiago. Non sei se o Partido Popular de Santiago lle transmite ao Partido Popular da Xunta oes que necesitamos un xulgado do social, non? Porque ao final a decisión está neles, non é nosa. A comisión da mixta non é do Partido Popular, home, é da Xunta, quen goberna na Xunta. Unha reflexión que despreza absolutamente a independencia da xustiza e do poder judicial neste país. Quen está na comisión mixta? A Xunta de Galicia ou o Concello de Santiago? Conteste, por favor, señor Agustín Hernández. Quen está na comisión mixta? O vicepresidente da Xunta, membro do Partido Popular, ou o Concello de Santiago? A memoria de actividades dos tribunais de Xustiza de Galicia é confeccionada pola Xa de Goberno do TSJ, levada unha proposta determinada á comisión mixta, e a comisión mixta, neste caso, o que fixo foi validar a proposta que viña do TSJ. Validar que non houbera un xulgado do social para Santiago de Compostela. E aplicar criterios a obxectivos. Xunta de Galicia, gobernada polo Partido Popular, validou que non houbera un xulgado do social en Santiago de Compostela. Vostedes critican ao Partido Popular e logo despois collen o teléfono, aducen extraordinarias relacións institucionais, cuestión que valoro positivamente, e piden a intervención dese presidente da Xunta do Partido Popular, que vostedes dicen que é o causante de que non teñamos o xulgado social. Non é. O poder de decisión non o ten o Partido Popular, non o ten o goberno da Xunta gobernado polo Partido Popular. Sabe vostede perfectamente que non é. Gustaríame que me dixera vostede exactamente as xestións que fixo o alcalde. O momento, o día. Teño dúbidas incluso de que o alcalde remitira o acordo plenario a alguén. Teño dúbidas. Permítame que o poña enriba da mesa. Non sei se foi así. Bueno, temos que ir rematando, así que rematamos un minuto, con este xa que estamos en expresar o que nos gustaría, a min tamén me gustaría que Agustín Hernández, voceiro do Partido Popular de Santiago, me diga por que o Partido Popular e a Xunta de Galicia considera que Santiago non necesita un xulgado social. E porque a vicepresidencia da Xunta di que non cumprimos os requisitos cando está demostrado polo Defensor do Pueblo e por diferentes administracións que os xulgados de Santiago están saturados nun tema tan importante e tan esencial como é tramitar dependencias como pode ser o traballo do xulgado social. O Partido Popular non nomea nin designa os xulgados das cidades. Pero forma parte da comisión mixta. O Poder Judicial neste país é independente. Non sei o que lle gustaría a Podemos, a Marea, a Compostela Aberta. Supoño que vostedes non estarán de acordo coa independencia do Poder Judicial. Nos sí que estamos de acordo. Bueno, non forma parte da comisión mixta. Eso sabémolo todos. Non van chegar a acordo. Un apuntamento que quería facer Rubén, un momentiño e xa pechamos. Eu o que teño a convicción é de que canto máis lenta é a xustiza, menos xusta é, non? E máxime cando estamos falando de resolver litixios que teñen que ver ca nulidade dun despedimento, ca tramitación dun ERE ou ca concesión ou non de determinada prestación económica desde unha perspectiva social. Entón, nese sentido, pois eu creo que é unha moi mala noticia para Santiago, e todo o que se faga en aras de reverter esta situación, e se pode ser agora, que non se xa dentro un ano ou dous, pois desde logo eu creo que no que hai que poñerse de acordo e no que hai que intentar remar todos xuntos, non só ni siquiera e posiblemente nin fundamentalmente os partidos políticos, pero tamén que de partidos políticos, sindicatos, asociacións da magistratura, colectivos sociais, veciñais, porque ao final non é por nada
pero todos e todas somos usuarios potenciais desa cuarta sala do social, e seguro que a ningún de nós nos gustaría que, se tiveramos que facer uso desa sala, pois que nos tardaran 3 anos e medio en resolver o noso caso, non? Bueno, pois, por xustiza nunca mellor dito, se quere apuntar algo Paco, xa que falaron todos neste último turno, ou quedamos así? Este último ano e medio é a convocatoria do Consello Económico e Social para falar con toda a cidade dos grandes problemas de Santiago de Compostela. Pois con isto rematamos antes de que María e Agustín fagan aquí, se entrevisten mutuamente aquí en pleno plató. Quedan convidados, como sempre, para o seguinte debate. Seguiremos con máis asuntos, seguro que repetiremos moitas cuestións. Moitísimas grazas, Rubén, María, Paco e Agustín, por acompañarnos. Graciñas. E a vostedes tamén moitas grazas por acompañarnos neste debate. Volvemos no seguinte, dentro de 15 días.